¿Sabía usted que la provincia de Ourense cuenta con 517 mujeres protegidas por la policía ante la amenaza de violencia de género? ¿Sabía usted que ayer un hombre de origen latino apuñaló a su exmujer delante de sus hijos menores en la ciudad y otro se tiró de un segundo piso en Allariz tras amenazar con hacer saltar por los aires la vivienda después de discutir con su pareja? Y por otra parte, ¿sabía usted que las tormentas arrasaron varias aldeas en Viana y también afectaron gravemente a Valdeorras y Verín? Y también, ¿sabía que hay preparada una gran fiesta por San Xoán en el Sardín de Asburgas? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2618 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y del mundo de la mano de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de La Región, cuyo titular principal dice así: Zapatero sale del juzgado sin refutar los indicios de los delitos que le atribuye el juez. El expresidente negó haber influido en el rescate de Plus Ultra y no quiso responder a las preguntas sobre las joyas incautadas. Otro titular dice así: acuchilla a su expareja en un piso de Ourense en presencia de sus dos hijas menores de edad. La víctima se recupera de heridas en brazos y espalda, mientras el agresor fue detenido. Otro caso que apunta a violencia de género también por las trifulcas de la pareja se produjo también ayer en Allariz, donde un hombre se precipitó por el balcón tras amenazar con hacer explotar la vivienda. La foto de portada, tremenda imagen, es para los daños provocados por las tormentas en Viana, Valdeorras y también en Verín. Los arrastres del monte en zonas afectadas por los incendios arrastraron varias aldeas. Para analizar este y otros asuntos contamos hoy en nuestro programa con el escritor y analista Marco Valerio Lama. Benvido, Marco. Muchas gracias, Jaime. También contamos con el deán de la Catedral y responsable de Cáritas Ourense, José Ángel Feijó Mirón. Benvido, José Ángel. Buen día. Y por último contamos con el presidente de la Asociación Agroamadas, Manuel Herminio Iglesias. Benvido, Manuel. Hola. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. Es la violencia que no cesa, difícil de entender en los tiempos que corren aquí, donde hemos logrado que la libertad de separarse sea tan valorada y legitimada como la libertad de encontrarse. Pero algo falla. Buena prueba de ello es que 517 casos de violencia de género están activos ahora mismo en la provincia de Ourense. Es un tipo de violencia que se desata con la virulencia de una tormenta y se expande a la velocidad del fuego, muchas veces de la mano de un cuchillo y con los hijos de por medio. Así ocurrió ayer en el barrio de San Francisco de la ciudad, a donde nos condujo un reguero de sangre frente al portal del número 8 de la calle Monteseixo. Un hombre de origen latino apuñaló a su expareja en presencia de sus dos hijas menores. La víctima no figuraba en el sistema Biogen. Unas horas después, en Allariz, otro hombre, también de origen latino, se arrojó de un segundo piso, impactó sobre la terraza de un local hostelero tras amenazar con hacer explotar la vivienda. Todo ello tras una discusión con su pareja. Marco, la violencia que no cesa. Bueno, estos un dos tremendos cancros que temos na nosa sociedade. Penso que, bueno, nos últimos estudios que tiña lido, somos, me parece que o segundo país de Europa con máis casos de violencia de xénero.
tristemente estamos aí no podium pelexando pola primeira plaza. Parece ser que todas as medidas que se implementan por parte das diferentes administracións xudiciais tenden a ser insuficientes. Tenden a ser insuficientes porque vemos que ano tras ano se van batindo eses récords, desgraciadamente. Entrar en este tema tamén é unha parte moi delicada, non? Porque hai moitas sensibilidades políticas que se opoñen, por exemplo, a tipificación desto como violencia, bueno, digamos, machista, e prefiren chamar, bueno, violencia intrafamiliar ou chamarlle de outro xeito. A inmensa maioría dos casos sí que se producen dende home contra a muller. En que se pode facer que non se estea a facer? Pois eu penso que é moi difícil. En primeiro lugar, porque hai medidas telemáticas. Bueno, o ano pasado foi o famoso caso das pulseiras que se non funcionaban, que se tuveran un fallo informático, bueno, como todos os sistemas tecnolóxicos sempre poden fallar, pero bueno, é un gran avance. Pero de todos os xeitos é evidente que as ordes de alexamiento e todo ese tipo de protección estánse demostrando insuficientes. Actuar como piden determinados colectivos con máis man dura tamén pode conlevar empezar a disparar ya todo o que se move. E iso tamén é un tema moi delicado dende outro punto de vista. Por lo tanto, bueno, isto é unha cousa moi complexa que requiere dun análisis moi profundo, moi sosegado e ver que solucións se lle poden dar. José Ángel. Sí, como di Marco, certamente, primeiro un tipo de violencia que nos chama moito a atención, non? Porque, bueno, pues ao final son dúas persoas que decidiron nun determinado momento compartir a súa vida, non? Entonces, claro, sempre chama moito a atención a violencia hasta ese extremo, non? Eu diría, por un lado, que é unha manifestación máis, ás veces, da violencia que vivimos na sociedade. Vemos moitas reaccións violentas incluso no lenguaxe, nas formas, nas maneiras de dirixirse aos demais. Incluso eu diría que en algúns deportes. Outro día víamos un espectáculo por todo grande na Casa Blanca sobre un deporte que non deixa de ser tremendamente violento. Entonces, ao final, creamos un certo caldo de cultivo de que algunhas cousas somente se solucionan cunha violencia, ás veces verbal, e moitas veces que pasa de ser verbal a unha violencia física. Entonces, eu diría que unha primeira medida é a prevención, non? Intentar crear na sociedade un entorno bastante menos violento. Outro día chamaba a atención o mismo Papa no Congreso dos Diputados como a mesma linguaxe podese convertir nun elemento tremendamente violento. E a eso estamos asistindo na nosa sociedade. Entonces, primeiro, tratar de crear ese clima. Despois, a todas estas medidas, como tú ben decías, Marco, son necesarias, non? Medidas policiais, bueno, pues que evidentemente temos que buscar o xusto medio para que non todo se convirta calquer denuncia, calquer cousa se convirta nunha especie de acusación a unha persona que simplemente por o feito de ser un varón que comparte a súa vida cunha muller, non? Pero eu poría máis o foco nese aprender a convivir dunha maneira máis cordial, non? No ámbito social, non? Empezando pola vida política e por a maneira, digamos, de funcionar na sociedade, que podemos ser distintos, que podemos pensar distinto, que podemos discrepar en moitas situacións, non? Pero non por eso temos que despreciar os demais, non por eso a nosa reacción ten que ser de apartamento, de indiferencia, moitas veces de odio, non? Iso é o que a mí máis me preocupa, isto que dicimos tantas veces que se está radicalizando o ambiente social, non? Pois ao final iso acabase elevando tamén as relacións personais, e iso a min penso que é un dos temas nos que máis temos que traballar. Manuel. Bueno, eu comparto o que decides plenamente no tema, porque é moi difícil erradicar o da violencia de xénero cando xa hai forzas políticas que non a queren aceptar baixo ningún concepto, pero sobre todo porque acontece dentro da sede familiar, do local familiar, da casa familiar, e a veces é moi difícil entrar portas adentro. Comparto tamén o punto de vista de que vivimos nunha sociedade que está polarizada nun momento sobre todo verbal, nunha forma, cando antes vías un congreso de diputados ou cualquier sitio onde había unha comedida forma de elegancia de falar,
hoxe non se privan en absoluto das palabras máis gordas que se poden, só falta decirvos, porque, hombre, eu escoitar verbas de personas que están, que vamos cando entremos en televisión española, vamos levar un lanzagranadas, un lanzallamas, ou cando facamos isto, o sea, todo se axuda, e iso vai complementado incluso cunha novedade que hubo na sociedade moderna, desde os anos 60, sobre todo, do século pasado, que é a incorporación da muller ao traballo, digamos, con autonomía propia. Eso obliga que dentro da familia ten que haber un reparto de funcións. E dá má sensación de que hai moita xente que non acepta ese reparto de funcións. E entonces, bueno, pois, eso sumado a unha sociedade que ten un elemento que tamén é que ten muchísimos elementos de visualización, de violencia, de películas, e sobre todo de que ten unha visualización de que todo é entretenimiento sin compromiso, que tamén é unha das partes fundamentales, porque cando dúas persoas se xuntan teñen momentos bons, pero tamén teñen momentos malos. Momentos que son de tensión, porque por problemas dos fillos, a diferentes visións, etc. etc. Todo isto crea ese caldo de cultivo que é moi difícil erradicar por moitas medidas de protección que se poñan. Por moitas medidas, porque o que pasa dentro, portas adentro nunha casa, é difícil de entrar, hai unha privacidade. E iso a veces lévanos a unha situación que, sumado a todo este caldo de cultivo, pues crea un ambiente, bueno, un ambiente que todos son dereitos e nada son obligacións, prácticamente, non? Marcos, perdona que te interrumpa. Vouvos ahora falar dun teletipo da Xencia que saliu hoxe mesmo pola mañán. Está fechado en Europa Press, Valencia, 18 de xuño, un estudo de Enrique Gracia, catedrático de Psicología Social da Universidade de Valencia. Analiza a eliminación da violencia contra as mulleres e di que é un obxectivo que de momento non é erradicar este problema non é realista a curto prazo, di a súa investigación, que está baseada nunha enquisa feita a máis de 114.000 mulleres na Unión Europea sobre violencia de xénero. 114.000 mulleres na Unión Europea. Aquí non estamos falando só de España, estamos falando da Unión Europea, da parte, digamos, máis adiantada do universo en dereitos e outras moitas cousas. Esa enquisa reflicte que o 30,7% das mulleres europeas recoñecen haber sufrido violencia física ou sexual ao longo da súa vida dende os 15 anos, 30,7%. Estamos falando do equivalente a 50 millóns de mulleres. Un dos achadgos máis chamativos do estudo é que di que algúns dos países que reflicten maiores niveles de igualdade de xénero son tamén os que presentan niveis de violencia de xénero máis altos. Ollo con este dato. E tamén que as xeneracións máis novas declaran niveis de violencia iguais ou superiores ás xeneracións maiores. Son conclusións un pouco... moi duras. Un pouco duras, non? Sí. Que o tempo vai a seguir tirando pola borda moitas dos presuicios ou das opinións arquetipos que temos na nosa mente. Eu, por exemplo, compartindo a visión dos meus compañeiros, hai unha parte fundamental que creo que todos notamos na nosa vida, que é precisamente esa falta, digamos, de respeto ou de comunicación ou de manter uns certos estándares educativos á hora de falar con xente, non? A mí me pasa cotián no meu traballo que teño que relacionarme con xente que a veces coñezo e a veces non coñezo. Prácticamente todos eles pertencentes ao ámbito empresarial de diferentes sectores. E hai xente que cando ti estás acostumado, eu levo 23 anos nesa empresa, a estar relacionándote con xente con un nivel, digamos, de igualdade, de trato cordial e exquisito, porque calquera negociación non ten por que ser tirante, é simplemente unha negociación entre dúas partes, sí que é certo que agora recibes contestacións ou incluso en correos por escritos
de cousas absolutamente desproporcionadas cando ti estás mantendo un nivel dialéctico correcto, non? E ainda onte me pasou con unha persoa que a tiven que chamar por teléfono e dicir, que non teño tempo, que non sei que... Vamos a serenarnos, a mí non me escribas estas palabras porque non te consinto que me fales en este tono, non? Entonces, eso por unha parte, é certa toda esa tensión e esa polarización que hai. A que é debido? Eu penso que tamén hai unha gran parte da poboación que ve que antiguamente, pois, o sea, que a situación económica a está presionando moito, non? Nós estamos acostumados a vivir, os nosos pais, a que había un soldo na casa e con ese soldo se pagaba a casa, se lle daban estudos aos pequenos, a familia saía adiante. Agora hai moitas familias que con 2 soldos, traballando a xornada completa, non son capaces. Iso xenera moitísimas tensións, porque xenera unha convivencia moi difícil. E logo hai unha parte sociolóxica tamén, que, como ben decía, eso xa é a moi longo prazo, porque para poder ir erradicando eso temos que traballar a nivel educativo e iso vai conlevar non unha xeración, senón igual 2, que se alcance ese nivel. E apuntaba Herminio que todo era entretenimento, non? E é certo, a concepción que se ten hoxe en día, a vida en parella, nun 80% do tempo, consiste en ir ao supermercado, en poñer lavadoras, en facer camas, en levar os nenos a actividades, en facer deberes con tal, traballar, ese 80% do tempo, ou máis, dependendo do que teñas que facer, non? E logo queda pois un 10% ou un 15% do tempo que é o que podes adicar a tomar un café ou a ter vida de parella ou ir un día á praia. Pero se ti non tes interiorizado eso e non sabes que eso é o que é unha vida, claro, pode ser que ti te fagas unha proxección mental de que isto vai ser días de vino e rosas forever, e non é así, é todo o contrario. E aí iso é o que te tes que comprometer, e iso non ten por que dar lugar a friccións. E logo, como ben apuntaba o estudo, sí que é certo que quizá nos países onde hai máis dereitos igualitarios hai máis violencia, tamén pode ser que saia máis a luz. A mí me parece, por exemplo, inconcebible que teñamos máis violencia de xénero que teñen en países islamistas onde as mulleres viven completamente sometidas ao control de fanáticos religiosos, non? Que pasa? Que probablemente aí eso non sae a luz, non sae, eso todo ocorre en sitios onde as noticias non chegan e, bueno, vai pasando, non? Pero eu penso que a media en realidade aquí é máis escandalosa porque sae a luz, non? A min dame que ti podes dar 25 clases e asignaturas sobre educación neste eido e mañán ven un destes de reggaetón e che canta La maté porque era mía e hai 100.000 millóns de internautas e espectadores no estadio, alá vai todo. Sí, eu creo que eso é parte do que eu refería antes. Nestas enquisas, primeiro, hai que ter cuidado, primeiro, eso, co millor en Europa é moito máis fácil que aparezan os datos que noutros países, que noutros lugares. Despois xa, que se entende por violencia de xénero, porque aí tamén entramos en detalles. De repente, dicir un piropo a unha rapaza pode ser violencia de xénero. Se empezan a catalogarse excesivamente. Aí hai que ter un certo cuidado. De todos modos, sexa como sexa, hai que tratar de erradicar calquer tipo de violencia, e esta violencia, pois tamén. Pero, que eu decía, decir, creamos un ambiente en donde esa violencia moitas veces vese normal. Facías tu referencia a determinado tipo de música, a determinado tipo de cancións. Claro, os rapaces, eso é o que escoitan, medran nese ambiente. E despois, se os rapaces medran nun ambiente familiar en donde realmente hai, digamos, como unha certa violencia exercida, non físicamente, pero ao mellor incluso na maneira de decir as cousas, na maneira de dirixirse os pais entre sí, eles van reflectir eso, é dicir, eles van faer o mismo. Entón, se os rapaces veñen educados nun respeto, nunha maneira correcta de relacionarse uns cos outros, entonces, bueno, eso tamén axuda. E despois, por que non? É dicir, antes nas familias numerosas convivían rapaces e rapazas e tal, e eso tamén daba un determinado... E eso é o que se intenta tamén fazer nos colexios, pero se non empezamos por aí e creamos ese ambiente de onde a violencia incluso é unha cuestión de broma, non? Pois un chiste que fai minusvalora a muller por non sei que, ou é un tipo de música donde La maté porque era mía, é o normal. Claro, pois iso ao final vai calando.
Entonces, cambiarlo é moi difícil. Despois, creo que sí é moi importante isto que decíades dos compromisos, non? É dicir, cando un decide compartir a súa vida con outra persoa, cando un asuma a responsabilidade dun traballo, cando un asume responsabilidades na vida, ten que saber que ten moitos direitos, pero que ten obligacións. E as obligacións, pois, moitas veces costan esforzo. E a imaxe, ás veces, que se dá nas redes sociales de tantos influencers é todo color de rosa, é todo maravilloso. Viaxar, lugares exóticos, comida non sei que, el outfit non sei cuánto. Entón, claro, decirlle a un neno, no, mira, tes que aguantar, tes que privar de algo, resulta moi difícil. Eso pasa que as marcas, claro. que as marcas, non? Que era aquilo, non? Vamos a ver, a nosa sociedade, comparando a cando hai 50 anos, deu un volco importantísimo, grandísimo, grandísimo. Decías antes, la maté porque era mía. Antes, que había algún asesinato ou cosas deste tipo, e nas mesmas lecturas do xornal disfrazábase con un nombre, pois, con un nombre que non tiña nada que ver co que era matar a unha persona, senón, bueno, cosas dese tipo, non? A influencia das redes sociales. Hoxe todo o mundo pode escribir e dicir o que lle dá gana, e a veces, digamos, que sales de fora de contexto. O lenguaxe que se utiliza, e sobre todo hai unha serie de músicas, eu que ando con unha música que me gusta moito, reggaetón, toda esta historia me pareceme dunha calidad paupérrima, pobre, que empobrece. E moita música dos tempos, a música tamén a veces reflexa o momento social no que se vive. E claro, as músicas tamén reflexan no momento social en que se vive. Nos anos 60 reflexaban unha sociedade máis opulenta que salía, que quería camiñar. Hoxe reflexan a veces incluso certo grado de violencia. E todo eso vai calando na xente e toma posturas moi radicales que non se cuida nada en absoluto a hora de decir cualquiera barbaridade, non? E todo eso vai creando ese caldo de cultivo que vai ser moi difícil erradicar. Pero con todo, en Occidente, inda que salgan as cifras, non se pode comparar co resto do mundo, nin siquiera con Latinoamérica, nin siquiera cos Estados Unidos. Non se pode comparar. Ese outro mundo que a veces nos queren colocar de modelo, sobre todo os Estados Unidos, o cual non lle debemos nada de envidiar, penso eu. Eu daría unha aposta por eso porque é tan grande como o dispar. Eu non creo que sea o modelo que precisamos. E menos os modelos que se predican. Últimamente, outro día, escribín un tema sobre o tema de este medio loco que está, que é o Milei, que quere crear sociedades, empresas sin humanos. Libres, libres, xa hai un humanoide subindo o Everest. Espera, sin humanos, libres de cargas fiscales, todo tipo de beneficios, e exentas de regulación e de compromiso, o sea, ético e moral. Bueno, vamos a ver, ¿a dónde nos leva todo isto? Pois a este tipo de sociedade. Vivir a presa, vivir camiñando, que tú dices, 2 salarios xa non chegan, eu quero o meu espacio, eu agora voume de festa, tú quedaste na casa, etcétera, etcétera. Moitas cousas desas que se olvida o que decía aquí antes, o compromiso de que hai momentos bons e momentos malos e que hai que arrimar. Outro día meu fillo máis novo, que ten 2 fillos, decíame, se hoxe casi non tiña 2 fillos porque non sabes o traballo que dá ter que criálos. Claro que dá moito ter que criálos, claro que sí, pero antes fixémolo nós. Antes fixémolo nós. Marco, cambiando un momento de pola. Bueno, as imaxes doxe das treboadas, ao pós-treboadas da zona de Viana, sobre todo, tamén en Valdeorras e Verín, parecen dunha, non sei, unha cousa tremenda. Apocalíptica. Apocalíptica, sí. Que é o primeiro que se che ven a cabo? Bueno, vamos a ver, creo que todo o mundo temos claro a estas alturas que o tempo, o clima está cambiando e está cambiando moito máis rápido do que era previsible. Sempre hubo treboadas, sempre hubo olas de calor, sempre hubo... Pero ese discurso de, bueno, é que ahora fai frío, chamanlle tal, estamos no inverno, ten que facer frío. Sí, claro, lóxicamente ten que facer frío, pero non había riadas que morrían 200 persoas, non? Ese tipo de fenómenos que cada vez van a ser máis comuns, se van acelerando, estámoslo notando, non? É dicir, este ano
Parece ser que xa vamos batir, bueno, xa batimos o récord en abril, batimos o récord en maio, parece que agora vamos camiño xa da desertización, non? Todo isto que require? Require un compromiso das administracións e actuacións. E a sociedade. O monte ten que require uns cuidados que antes non era necesario darlle, entón, claro, ti podes dicir, no, pero que leva toda a vida así, nunca pasou nada, claro, pero que o tempo, o clima cambiou, e a administración como proa ou faro da sociedade é a que ten que tirar deso. Non pode ser un paisano de Viana, igual non ten os coñecementos necesarios para prever ese tipo de cousas. Entón, aí hai que analizar moitísimas cousas. Temos que ver tamén onde se está edificando todas esas licencias que se daban antes de calquera que tiña unha leira ou unha terra, fai unha casa ali, todo ese tipo de cousas, hai que estudiar moi ben onde están ubicadas todas esas. Entón, bueno, como sempre, falamos de problemas moi complexos. Por que? Porque eu teño a sensación de que desde máis ou menos a transición, mentalmente a sociedade, e isto me incluo eu que son parte desa xeración, non aportamos nada sustancial á construción do Estado. O Estado seguiu funcionando pola súa inercia, co que nos deron os nosos pais, e nós non somos unha xeración que vai a pasar a historia por decir conseguimos facer isto ou dimos a volta a aquelo. Non? Unha xeración anodina que pasou aproveitando as herencias e que vamos a deixar aos nosos fillos unha situación cando mínimo bastante máis delicada da que tivemos nós. Vai ser, coido, que a primeira xeración que vai vivir bastante peor que os seus pais. Entón, eso nos tería que... Cormeur non, Eso digo Cormeur non. Claro. No, vamos a ver, eu creo, primeiro, a min ocurreseme varias reflexións. Unha, que a natureza... Non, me refiro aos nosos fillos, con respecto a nós. No, eu che digo que... No, viven millor. Ti sabes que hai milleiros de ourensáns que tuveron que marchar a Suiza, a Alemania, pero non foron de festa, o tardeo. Non. Netos que quedaron cos avós, que se fixeron esas casiñas que tú falas con ese diñeiro de, porque falas da crise da vivenda, e esas casiñas que se fixeron mes a mes. É que ese mantra de que os nosos fillos van vivir peor que a nós, eu non estou de acordo. É un dos problemas precisamente destas cousas que falamos, é primeiro, a natureza é moi poderosa, máis poderosa do que nós pensamos, e despois xa como queremos vivir con tanta opulencia, con tanta maravilla, é dicir, isto requiere un esforzo de toda a población. Falamos da ecología, para cá, para lá, enchémonos a boca, tal, non o petróleo, non o gasoil, non tal, non sei canto. Canto, nesta sociedade en que vivimos, voamos máis ou menos que antes. Por exemplo, non? É dicir, falamos de cos coches, tal, non sei que, pero naide se priva de 50.000 viaxes e cada vez máis ofertas. Non sei se me explico, somos un pouco contradictorios. Entón, eu creo que os nosos fillos, os meus non, pero vamos, os vosos fillos van vivir mellor que vos. E queren vivir mellor que vos. Están vivindo nunha sociedade que lle ofrece un montón de cousas que non tiñades vos, e que non tiñamos nós cando éramos nenos. Que pasa? Que eso ten as súas consecuencias. Claro, se eu quero todos os fins de semana poder voar a non sei onde para pasar o fin de semana, eso ten consecuencias. Se eu quero comer comida envasada en porcións individuales, tal, eso ten as súas consecuencias. Se eu quero subir a calquer montaña porque é un sitio idílico que me mandaron nunha foto de Instagram e entonces quero chegar ali, entón teño que facer pasarelas, tal, non sei que, eso ten consecuencias. Entonces, quizá é un pouco o de antes, non? Queremos o duro e as 5 pesetas, queremos faer todo maravillosamente, acceder, ter un montón de benestar na nosa vida, pero eso evidentemente ten as súas consecuencias tamén no entorno natural en que vivimos. Entonces, isto é o lío, é dicir, queremos os direitos, pero tamén ten obligacións. Que o clima está cambiando, sempre cambiou o clima. Ahora, evidentemente, podemos influir moito, positiva ou negativamente nel, pero claro, gustaríanos influir positivamente, pero sin restringir para nada o noso bienestar. En Ourense, vos que vivistes en Ourense, fai 30 anos, cantos aparellos de aire acondicionado había nas casas? Ningún. Ningún. Oxe, todos queremos ter un aparello de aire acondicionado. Non, claro, eso influe. Entonces, buscar ese término medio non é nada fácil.
Eu acordome cando chegou a lavadora a miña casa. Pois, E non son tan bello, Manuel. Vamos a ver, é que son moitas cousas as que se confluyen. Vamos a ver, primeiramente temos que facerlle caso aos datos desde que se toman datos das temperaturas que nos van marcando, que eso pode modificar muchísimas cuestións. Un aumento de grados pois pode traer pestes, pandemias, sobre todo na agricultura, cambios importantísimos. Que vivimos no mundo do capitalismo. O capitalismo trouxo moita riqueza, moitas cousas importantes, pero tras de sí tamén ten unha filosofía diferente a que había en outros momentos da vida, en anos atrás. O sea, o capitalismo non é que sea un elemento malo en sí, pero se non ten ningún tipo de control, é depredador. Por qué? Porque o que fai non é que tú precises unha cousa, sino é crear unha cousa que te vai obligar a que tú o precises. Que tamén é un elemento que está aí moi importante, e que se mostra moi reacio a modificar posturas respecto aos cambios que pode haber na sociedade. Por exemplo, cando se fala dos vehículos eléctricos, que, bueno, son unha ventaxa desde o punto de vista tal, non? Pero xa pediron un aplazamento de máis anos para poder ir cambiando, porque significa cambiar unha estrutura económica que é moi difícil de cambiar, non? E depois queda a parte humana, que somos nós, que tamén somos consumidores, porque o capitalismo non vive se non hai consumidores, non funciona. Ten que contar ca parte que nós lle consumamos, non? E que nos crean a necesidade dunha adicción de comprar unha cousa máis. Comparar unha sociedade con outra non. Eu creo que neste momento hai que ir ao fondo da cuestión. O fondo da cuestión para min é falar da filosofía que nos leva a esta situación. Que filosofía temos que plantear para que nos eduquemos nunha postura moito máis correcta e podamos, en alguma maneira, incidir e non ser tan arrollados por ese mundo do consumo que tamén axuda a que todo isto funcione así. Bueno, para pechar, Manolo, unha opinión moi rápida, un titular moi rápido, Marco. Do mal que viven hoxe hai preparado un tardeo con mil xóvenes no Xardín das Burgas para San Xoán. Que che parece? Me parece unha aberración que un espazo tan bonito que costou tanto traer para a cidade de Ourense e que leva pechado non sei cantísimos anos vai a ser reaberto para eso. O sea, decir, o que levamos agardando durante tanto tempo que a Casa da Auga e o Xardín se volva a oír para eso. En fin, aí o deixo. É necesario divertirse e é necesario pasalo ben. Eso hai que compaginalo con manter as cousas o millor posibles en os lugares máis adecuados. Poñerlle portas ao campo os rapaces ou non tan rapaces poden sair de noite, poden divertirse, creo que é un pouco absurdo. Habrá que buscar os lugares e os sitios adecuados. Pechas, Manuel. Un dos símbolos de Ourense son as Burgas. Aquelo era unha silveira de propiedades privadas que unha gestión dun grupo municipal fixe unha importante remodelación. Créome que non é o lugar máis axeitado para levar a diversión pola diversión sin máis. Non é o máis axeitado. Bueno, aí aquí o en portada, non esquezan que poden seguir minuto a minuto que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, na web de La Región, laregión.es. Agardolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.